a finais do pasado mes de xaneiro iniciaban esta serie de concentracións, e lembrarán todos vostedes que para pedir unha serie de melloras. Claro que nos podemos plantexar, despois de tanto tempo e despois de pasar eleccións e despois de estar agora mesmo en verán e tamén con plantilla obviamente de vacacións, si as cousas foron mellorando. Moito nos temíamos que non houvese grandes cambios, pero todo istimos a comentalo agora mesmo, como decía con Rafael Iglesias. Moi bo día, Rafael. Día a todos os ointes de Radio Voz Amelia. Dende finais de xaneiro, non? Sí, empezamos o mércoles 31 de xaneiro, porque, bueno, leva un proceso de pedir solicitudes de permiso pola lei de seguridade ciudadana, ou lei Mordaza, e, bueno, empezamos neso e estamos continuamente todas as semanas a razón de unha ou dúas concentracións, incluso con 2 desplazamentos a Pontevedra e outros 2 a capital de Galiza, a dirección antigua provincial e outra dirección zonal territorial de Galiza, e, bueno, e seguimos nela, non? Porque empezaron agora o período de vacacións e, bueno, xa vimos que estamos con os 4 efectivos que a empresa ten decidido amortizar e que faltan nos repartos e estamos facendo os demais, recargando, e tamén en esta noticia a semana pasada 2 outras holísticas de 3 máis, non? Hoxe parece ser que contrataron a un por unha baixa, pero hai 2 persoas con vacaciones, permiso legal, e están, aparte deses 4 efectivos que están amortizados pola empresa e que nós non queremos asumir, e 2 efectivos máis de vacacións, non? Entonces, bueno, están nun caso de 23, faltan 6 efectivos, non? Así de clarito. Entón, 6 meses, e polo que estás contando, 6 meses en que non cambiou nada. Bueno, a ver, din aquel refrán popular que mal de moitos consuelo de parvos. Sí. A ver, os sindicatos teñen control mensual efectivo dos contratos que se van facendo, non? A verdad que é penoso en todo o territorio galego, Pontevedra tamén, non pode ser de menos da provincia, pero en Lalín algún máis da media vai caendo. O sea que eso de que vamos a relativizar de que non fan caso omiso non é de todo certo, non? Sei que estamos na penuria en momentos totalmente ridículas, pero sí que de estar calados a cousa podía estar peor. Témolo claro tamén, E ides a continuar, porque claro, estamos en xullo, levades 6 meses, xa sei que estas cousas ao final pues, desgastan, cansan, non sei se a intencionalidade é seguir mantendo estas concentracións ou chegados aquí pois facer un parón, esperar cal van ser os próximos movimentos. A ver, nós temos pensado seguir facendo a presión na medida que haxa efectivos, efectivamente, que teñen unha relación estable ca empresa, funcionarios ou personal laboral fixo. Claro, que os eventuais son moi escasos ou casi nulos, e que temos que facer os que estamos en activo, sin permiso ni vacacións. Entonces vamos a manter a presión durante o verán. En principio, a próxima será o semana que ven, o día 18, que é xoves, e despois durante o mes de agosto, bueno, cadran o calendario de feiras con fin de semana, curiosamente, bueno, tenemos que decidir, aínda non están prefixadas, por lo menos en cada quincena de agosto facelo, non? Porque, a ver, as vacacións gordas están no mes de agosto, e tamén, hai que dicilo, na nosa comarca acostumbra a personal moita xente coller o mes de setembro, non? Porque hai unha cantidad de celebracións populares de festas que teñen moita tradición, como pode ser o Monserrat, a Virxe do Faro, os Dolores de Lalín. Entonces, bueno, caen aí no calendario nese mes, e bueno, a ver, hasta outubro, que pode, digamos, a empezar a normalizar o cadro de personal, ten decidido a empresa amortizar 4 plazas, xa nos avanzou, e pensa incluso reestructurar o servicio no sentido que estamos facendo agora os 19 que estamos permanentemente desde o mes de outubro do ano pasado,
pois ter unhos novos recorridos de maneira que os rurais dimensionarlle outra vez a súa reparto con incorporación de máis territorio e movelos incluso para o que é parte da unidade de reparto a zonas periféricas que se van quedar por decisión da empresa entre menos 2, é dicir, en ese momento había 7 carteiros e van deixando a 5, non? E eso, territorio que queda por 5 vais a achicar para que collan os rurales de alrededor, parte do territorio que levan hoxe digamos, a unidade de reparto os carteiros urbanos, non? Entonces, bueno, é dicir que se lle ampliaría o radio de acción? Sí, e incluso desplazalos, non? Algúns efectivos máis que outros, bueno, algún casi un 90% do reparto que ten hoxe se lle incorpora e deixa outro territorio que leva, é dicir, desplázase cara a Vila de Lalín, non? E vanse traendo, claro, todos os efectivos nese sentido, non? Entonces, bueno, a verdad que hai un cabreo bestial por parte do colectivo absoluto e, bueno, intentamos que isto reconsidere a empresa e que non execute definitivamente no cadro personal os 4 efectivos, non, os 2 rurais e os 2 urbanos, non? Bueno, non nos quedaría outro remedio que, chegado a ese extremo, pois plantearnos en incrementar e reforzar o que é a protesta en vías máis contundentes, como folgas indefinidas ou xornadas ou indefinida, non? Porque, bueno, xa, como di outro, están casi todo o millo, vamos, repartido. Pero iso non se produciría ata o vindeiro mes de outubro, non? Sí, a empresa dos marca ese horizonte e dice, bueno, a volta do período legal de vacacións, para que non haxa unha situación máis caótica da que vimos sofrindo desde, xa te digo, no mes de outubro do ano pasado, cando se decidiu, xa tiñamos amortizado 2, facía tempo, e doblouras a 4, entonces, bueno, nese pulso, bueno, seguimos protestando respondendo á empresa de que non podía ser, pero despois de pasar a campaña de Navidad, digamos que tamén hai bastante, bueno, paquetería polos regalos e tal, e todo este de Reyes, e pois decidimos valorar protestar, non? E pasamos, foi porque decidimos salir cada semana a concentrarnos. Efectivamente, valeu ou non, nos valoramos que ten un desgaste, pero sí que valeu, non? Porque estánse cubrindo, chegamos a estar hasta menos 8 efectivos, e desde aquela van con retraso, eso sí, nos apura moito, pero cando faltan máis de 5, pois van cubrindo, non? O que pasa que agora no Bran, claro, coa justificación de que hai menos envíos por parte das comerciales e das empresas aos clientes, pois non necesitan tanta cobertura de ausencias. Pero a realidade nas aldeas, nas parroquias, o igual que no casco urbano, non? Que pois estamos vendo persoas que efectivamente pois, con isto das vacacións e do verán pois voltan a pasar uns días aquí nas súas localidades de orixe. Isto o estades vendo se reflicte tamén nas parroquias, nas aldeas, e se reflicte directamente no volume de reparto? A ver, é conocido que nosa terra é unha comarca de moitísima emigración, non? Bueno, nos distintos países da historia, arrancaba con Cuba, logo Argentina, Venezuela, e agora moita xente que foi a Europa e tamén nas comunidades autónomas de Cataluña, País Vasco e Madrid, non? Claro que nas aldeas e parroquias de nosa comarca de Odesa veñe moitísimo turismo de segunda
de terceira xeración, fillos e netos de xente que marchou alá nos anos 60 e 70, e que hai vida de nenos, vese aos avós que están solos todo o ano, pois con netos, con nenos, non? Cobran vida, e efectivamente eso move correspondencia, non? Porque aproveitan moitísimos que están fora, pois a facer trámite de papeles ou de propiedades, sobre todo relacionadas coas herdanzas, de descripción de leiras, das partixas, e xenera correo, é dicir, agencia tributaria, catastro e registro da propiedade, e incluso movimentos nas notarías, non? E eso, claro, mándase moito documento por correo, notifícase, e claro que nos aumenta o traballo. Incluso ahora cobros e impuestos, manda masivas por moroso, por retraso nos pagos, e o fai durante os meses de xullo, agosto, sobre todo no cobro do IBI, que é de xente, tanto en catastro como en urbana, que non pagou no período legal, ou se lle pasou, e claro, eso é un traballo que se incrementa, de verdad, para a xente incluso que non conoce, non? Porque non vai a ser que en agosto a empresa non pode decir, bueno, non vou contratar a nadie que van de vacaciones, eso non pode facer, pero a xente que ven a sustituirnos non conoce, e ten que preguntar, e incluso con recargos, si a nos costa, pois imagínate o personal eventual que desconoce o territorio, non? É unha auténtica locura a que se ven encima a partir da segunda quincena deste mes, e, bueno, no mes de agosto e setembro vai ser catastrófico, todos o vemos vir, menos a empresa, claro. É dicir que a partir do 15 aproximadamente, mediados deste mes de xullo, cando se espera o maior volume aínda de traballo. No, é que efectivamente, a ver, a xente vai máis de vacacións, e os que se incorporan ás institucións, pois costalles, se non conocen a ruta, que hai moita xente que se incorpora por primeira vez, bueno, porque xente do personal cos poucos contratos, hubo unha caída nas listas de contratación eventuais grande, porque claro, non poden estar a expensas de que te contraten en todo o ano. Antes traballaban unha media de 6 a 9 meses, e os temporada nos últimos 2 anos pois están traballando como moito 3-4 meses. Entonces, claro, non se pode vivir nesa precariedade absoluta. Os carteiros que somos fixos e funcionarios o comprendemos, non? Entonces buscanse outras alternativas para a súa vida, non? Normal. E entonces, bueno, dáse esa casualidade que entre as ausencias e a personal que non conoce, pois, claro, é un quero e non podo. Bueno, pues o próximo día 18 volveremos vos a ver entón concentrados, non, Rafa? Sí, estamos valorando en que banda horaria, si ir de 9:30 a 10 a facelas, ou xa ás 14, porque, bueno, a feira de verán concentra moitísimos visitantes xa, e deste turismo rural que hai de familiar, e, bueno, para que se lle dé a visualidade e repercusión a nosa reivindicación, igual facemos a mediodía, non? Coincidindo ca hora punta do despacho do pulpo. Bueno, pois xa contaremos e xa diremos con exactitude pois a que hora se vai a materializar esta concentración. Deixo que sigas co percorrido e, como sempre, o noso agradecemento. Moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a ti, Amelia, desde a parroquia do Sisto, no Concello de Dozón. Dende logo que é un bo sitio, moi bo día na parroquia do Sisto, no Concello de Dozón. Aí estaba Rafael Iglesias da Ciga Correos. Levan dende finais de xaneiro, nos decía agora mesmo con estas concentracións, e que xa ven vostedes que van a manterse no tempo. A vindeira pois será o próximo día 18, e tamén ese incremento de volume de reparto, lóxicamente coa chegada pois de moitos veciños e veciñas ás súas parroquias e aos seus lugares de orixes.